Señoras e señores, boas noites. E ante todo, a enhoraboa, os parabéns. Temos novo equipo da Preferente Sur, a vindeira campaña 2013-2014. Este equipo, a rayas azues e brancas, e o Bahía de Aldán, que ven de proclamarse novo equipo da Preferente a próxima tempada. As cámaras de Minuto 91 aquí estiveron nos últimos e derradeiros minutos que lles estamos a ofrecer agora mesmo. Ao final, un gol que vale un ascenso e que vamos a ver deica uns instantes. Estamos nos últimos minutos, faltan tan só 2 minutos para acabar o encontro e vai a chegar o gol do ascenso. Estos son os últimos coletazos cara a portería do San Adrián. E aí temos o gol que vale un ascenso. Nós estamos casi que no terreo de xogo, preparándonos para ascenso se chegaba ese gol, aunque a veces co empate lle valía. Esperando os marcadores, aquí está a ledicia dos xogadores do Rápido de Bahía. Ledicia dos xogadores. E aí temos a bancada completamente abarrotada de público. Un autobús que chegou dende Aldán. E aí están os xogadores do San Adrián, que estaban comprobando como os 3 puntos se iban para o pobo veciño. Aquí dista un 6 km máis ou menos dun pobo a outro. Pobos mariñeiros. E son os últimos e derradeiros minutos deste encontro que rematou ca ledicia, como non, Salva Tomé, o adestrador que estaba super contento, foi abalanzado, foi levantado polos seus xogadores. Aí está Minuto 91, que seguro que hoxe serán moitos os seguidores que van a ver estas imaxes. Temos tamén entrevista co presidente do San Adrián, que falou para nós para Minuto 91. Temos as verbas de algún afeccionado do San Adrián. E dun momento outro iba a chegar ao final do encontro. Temos aí os goles en branco e negro para recordar este campo de San Adrián, típico de hai moitos anos, e que logo escoitaron o presidente do San Adrián, que seguro que pronto vai a ter nova cara. Falounos ampliamente de todo o que concierne a este equipo, a esta vila mariñeira, aquí preta do Ponte de Hernández. E Ponte tan coñecido. Temos a Petro, o tesoureiro do Bahía, que falou para Minuto 91 no seu viaxe a Salceda, cando perderon ante o Caselas. A próxima semana estaremos co ascenso seguro que do Caselas ante o Tomiño. Estamos xa a piques de rematar o encontro. Aí temos o porteiro do Rápido de Bahía facéndose co esférico. Non era para menos. Os seus xogadores dicían que tivera tranquilidade. E co pitido vai chegar a loucura dos xogadores do Rápido de Bahía. Son os últimos coletazos. Estamos xa en tempo de desconto. Aí había xa o les dentro da bancada. Saben vostedes que a última hora chegaron os fotógrafos, os medios de comunicación, os compañeiros. E aí temos os afeccionados do Rápido de Bahía, que xa estaban ascendidos matemáticamente. Este é o resume dos últimos minutos de Minuto 91. Falalles Nel Fernández e estivemos presentes hoxe, como non. Tiña que estar o director de Minuto 91 hoxe neste partidazo, igual que estivemos outro día no Brambal con nosos compañeros Cristian Mayo e Elizabeth Gómez. E aí temos a pancarta facendo referencia a este equipo, tamén ao Celta de Vigo, que viña de perder esta mañá 0-2 ante o Rayo Vallecano. Seguro que os afeccionados que foron atabaleiros do Aldán hoxe, polo menos, vanse contentos. A pé de campo estamos nós, aí ca nosa cámara. E isto está que remata xa.
este é o momento en que remataba o partido. Nos rapidamente cos protagonistas. O primeiro cancerbeiro do Rápido de Bahía. Temos ao cancerbeiro e dúas paradas aí magistrales, fixeches un man a man por dúas veces. Salvache polo menos, ¿no? Contento, si hay, ahora hay que celebrarlo allí. As imaxes máis bonitas do ascenso. Aí temos o seu adestrador, Salva, saltando con eles. A semana pasada puñemos de nombre Manuel, e hoxe se lle pedimos desculpas. E aí temos, abandonaban o terreo de xogo cara aos vestuarios o San Adrián. Algún que outro daba en Noraboa. E a festa estaba no terreo de xogo cos xogadores do Rápido de Bahía. Pronto chegaría o champán a raudales. Os afederados do Rápido de Bahía agardando os seus xogadores. Aí temos, saltando todos os xogadores, posando para a prensa as fotos que van ser históricas. E aí temos chapuzón a Salva Tomé por parte dos seus compañeros. El comandou esa nave para que os xogadores cobrasen os meses atrasados. E aí temos, como se nun colchón se tratase, levantando unha e outra vez o artífice xunto con estes rapaces. Parabéns, enhorabuena, nome de minuto 91. Nós temos protagonistas. Queremos que esta xente tamén teña este espacio aquí connosco. Aí os temos, contentos todos. Aí temos o home que cantou o himno hai 2 anos para nós, cando comenzamos a andadura nesta campaña. E aí temos o protagonista, o que marcou o gol da historia, o 2-1, mellor dito, o 1-2 aquí en San Adrián, dándolle a enhorabuena aos seus compañeiros. E aí, Histórico para o Rápido Bahía que é San Adrián de Cobres, ¿no? Sí. A ver, contanos como foi ese gol, aunque logo vamos a visionalo. Sí, recibín o gol, e solo tiña a portería entre ceja e ceja, e tiran o gol. Tienes que darlle a sorte tamén ao vosso porteiro que tuvo dúas encontronazos. Sí. Cara a cara e salvou 2 goles cantados casi para o Sí, San Adrián, ¿no? en líneas Non me lo puxo generales. fácil, ose. No, la verdad que no, en líneas generales estuvimos bastante bien. Sabíamos que para nosotros era un partido bastante importante, así afrontamos o partido tamén con concentración. Físicamente as líneas se nos estaba facendo bastante largo xa, entonces en líneas generales estuvimos bastante ben. Demasiado nervosos. No, a verdade é que non. Sabemos que temos un colchón bastante grande. Sabíamos que se non era aquí, o día de mañá podía tocar na casa ou no siguiente partido fora da casa. Sabes que poucos equipos gañaron neste campo de fútbol, é típico da Autonómica do Grupo 5. Esta mañá no sábado deste lado do Porriño dixo que non ibades a gañar neste campo. Sí, hombre, o campo este é moi difícil, como todos os campos en primeira regional, pero este sobre todo un campo pequeno, un campo de terra que xa non hai moitos nestas categorías. Pero bueno, afrontamos o partido con... aí estaban as verbas do home que marcou o segundo e o gol que leva a preferente sur a próxima campaña, o Rápido de Bahía. Vamos xa con esa foto de rigor de todos os componentes deste ascenso 2012-2013. Pero la verdad que sí. Antes desa foto aí temos ¿Dónde sales? o adestrador falando con Losada, que chamou dende Barreiro para decir que viñen gañado un 4. Este é a foto dos campeóns hoxe aquí neste partidazo entre o Rápido de Bahía co San Adrián de Cobres. E temos un aficionado falando do partido ao final. Sí. Que lle pareceu o partido que ascender o Bahía aquí na súa casa? Pues sí, me parece bien. Sí? Sí. Pois aquí parece que se levan mal entre as aficións, non? Non deron o brazo a torcer ata o final, A mí me pareció muy bien. Bueno, pois en nome de os que formamos Minuto 91, parabéns para este equipo. Aí o teñen, así rematando este pequeno reportaxe, un adianto informativo. Terán máis deica a madrugada e a partir de mañá luns, que faremos un fincapé neste partidazo xogado hoxe neste campo atípico de San Adrián. Damos as gracias tamén a todo o pobo de San Adrián polo seu comportamento connosco. Outro ano será o seu ascenso e queremos estar con eles. De momento, estos son xa de preferente. Enhoraboa, parabéns a Rápido de Bahía, a súa dirección, a directiva e aos aficionados.
cuatro.